IMOS a Web de Bloques CAD, un servicio en línea que nos permite modelar en 3D mediante bloques de código. Funciona con registro o Usenel, permitiéndonos siempre guardar los bloques en nuestra computadora. Comenzamos un proyecto nuevo que vamos a dar de nombre, no en nuestro caso vaya a ser Obispo, do xadrez da Bauhaus. Comenzamos con forma básica 3D, un cubo de dimensiones 30 por 30 y por 30. En nuestro caso, vamos a seleccionar que esté centrado. Vamos a duplicar este cubo centrado con dimensiones 10, 10 y 30. Vamos a aplicarle una rotación, una transformación de 45 grados no eixo Z. E vamos a transformarlo trasladando 15 unidades no eixo X. Se orbito co botón izquierdo do rato premido, vemos este trocinho do noso cubo, que é o que queremos logo restar. E queremos que este trocinho o restemos en cada unha das caras laterales do noso cubo. É dicir, que queremos multiplicar este oco por 4. Para facelo de forma máis automatizada, vamos a recurrir o que é a unha secuencia, o que son os bucles for. Neste bucle, o que imos facer, ou nesta repetición, o que imos facer é contar dende un índice, unha variable que se chama i, dende 1 ata 360, porque queremos dar toda unha volta, de 90 en 90, é dicir, que quero facer un aquí, outro en 90 grados, outro en 180 grados, outro en 270 grados, e o último eso, en 360. E o que imos facer é rotar cada un dos cubos que fagamos, pois o que me marque o índice I, que podemos atopalo en variables, con respecto ao eixo Z. Vamos a ver que o que faría así. Se queremos velo un pouquiño mellor, podemos cambiar a cor. E agora, só temos que acoplar este bloque de código ao cubo principal, a diferencia co cubo principal, e xa teríamos o noso obispo en forma de X, que é como se move esta peza. Para xerar o STL para impresión 3D, recomendo renderizar en resolución alta e descargar o STL.